Crees que non vas vivir o suficiente e resultache tentadora a idea da segunda oportunidade. Xa sabes, burlar a morte, esquivala, renacer. Que dis, sí? Pois non o é, creme. Eu estiven ali e a segunda oportunidade non é máis que unha absurda conta atrás cara a nada. Pero estou cho contando ao revés, como non? Díxame que che explique como empezou todo. Nacín no 1900, o novo século. Medrei xurando que eu non sería como a meus pais, ata que me convertín en algo moi parecido a eles. Casei, tiven 3 fillos. A miña muller morreu ás portas duns 50 anos que nunca cumpriu. E dende entón deixeime levar mentres me transformaba nun montón de osos secos e carne mortecina que son hoxe. Aferrábame a vida coa estúpida obstinación de que é capaz unha alma miserable que leva 100 anos vagando pola terra sen atopar a fin que xustifique este cruel deterioro. Eu, a sombra de Lucio. Iso era cando todo mudou. O primeiro que pasou, non sei como describilo. E sei que non me vas entender, pero sentín como as miñas veas se cargaban de testa na vida. Un de Nadal non deixaron de Non morrer sabemos nenos. se é algo transitorio ou permanente. Eu predíxeno en 1900. Non pode estar pasando. Ten que haber unha explicación en 3 días d'1.200.000. Non saian da casa! Contando dende Mañas esa hora, cousas os poderían lactantes volver á viven normalidade. exactamente o tempo transcurrido dende o seu nacemento. É a fin! A fin para todos! O segundo que pasou foi un terrible desconcerto. Acostumado a dalo todo por feito, había décadas que non me sentía perdido. E ninguén coñecía as reglas do xogo. Así que, por que non? Se o tempo corría á inversa, se as miñas células se rexeneraban dun xeito milagroso, por que non esperar o seu regreso? Mais ao cabo dos 3 días e medio entrou neles pola virtude de Deus o espírito da vida. E alzáronse sobre seus pés, co que meirán de terror sobrecolleu os que os viron. Vivimos días extranos. Aínda que por sorte non tan extraños. E non vimos os mortos camiñar, pero o ceo tinguiuse de negro e a terra tremeu. Vagamos polo mundo sen rumbo, sen saber exactamente que facer ou que pasaba, aterrados ante un futuro incerto con leis que empezábamos a coñecer. Nada medraba, nada nacía. Os máis novos ían morrendo, irremediablemente. As cousas puxéronse feas en pouco tempo por culpa da fame, sen plantas, sen animais, ata que 50 anos máis tarde só quedou unha especie sobre a terra, nós. E fixemos o que mellor sabemos facer, adaptalo en torno ata devastalo por completo. Un grupo de químicos reuniu a suficiente chatarra como para montar un laboratorio e crear un sustituto alimenticio a partir de Deus sabe que. Experimentaban, probaban, ensaiaban, buscaban unha explicación, algo que nos dixera por qué. Díxeme que che presente a un e xulga por ti mesmo. Van 3 veces nunha semana, Lucio. 4. Caramelos, toma, énchate a despensa. É dicir, 3 días en ver a súa repulsiva cara. No fondo tiñamos que estarlles agradecidos. A fame trouxo medo, suicidios, asasinos, saqueadores, sectas, mercenarios. E o medo trouxo a morte. A clave para entender o DRI está no noso sangue. Sei, non, sí. Quedanme 28 anos, 4 meses, 7 días... O DRI, o decrecemento radical irreversible, nin causas nin solucións. O único logro en décadas destos preiros foi poñerlle un sonoro nome á fin da vida. 3 horas e media, aproximadamente. Cando tes data de caducidade, necesitas unha boa razón para seguir vivindo. Non é que saibas como en condicións normais que vas morrer. É que coñece o momento exacto da túa morte.
E por moi perdido que estés, ou por pouco que avances, o feito de facer algo xenera unha ilusión de futuro. Entre as moitas hipóteses falouse de contaminación do aire e o requentamento do planeta, as radiacións nucleares, a inversión da polaridade magnética, a influencia das cordas cósmicas, unha curvatura do universo, a antimateria, os furados negros. Pero créeme, o peor non foi nin a fame, nin o frío, nin a miseria ou a suciedade, nin sequera a enfermidade ou decatarte de que non queda nada do que foi a tua vida. A máis cruel das torturas é a memoria. Faite consciente da soidade, que aínda queda moito tempo para a fin, e que és demasiado cobarde como para rematar. A sentarnos conta, o aire deixou de queimarnos os pulmóns. E 30 anos máis tarde o planeta recuperárase. Nós, sen embargo, éramos cada vez menos e máis novos. Uns 50 millóns dos que tan só o 1% ten un físico adulto. Era a utopía realizada da sociedade hedonista, un mundo atávico, libre de dor, de fame, de conflicto, para uns poucos elixidos, os moi vellos, os refugallos dese outro mundo que se apagou o 31 de Nadal de 2001, e do que xa ninguén se lembra. Me queda xa que che contar. No menos 1921 Hans enunciou a teoría do espello, unha serie de ecuacións que explican unha teórica distorsión do continuo espacio-tempo. Metafóricamente dicía que o 2002 fora un ano espello, no que o tempo se reflectía, un caos que nos otorgou unha segunda oportunidade. Para que? Que despois de vivir 200 anos, só saquei en claro que a existencia é dolorosamente repetitiva. Se a vida non é máis que o camiño cara á morte, eu tive no que percorrer 2 veces.